Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas no que hoxe nos acompaña Xosé Benito Reza, porque vamos falar dun dos próximos proxectos en colaboración coa región, que ademais ten moito que ver con Otero Pedrallo. Que tal? Benvido. Ola, bo día. Bueno, neste ano oteriano vai haber unha colaboración con la región na que sacará unha serie de artigos en torno a don Ramón Otero Pedrallo. Pero como van ser? De que é o que nos imos a topar? Pois vamos a falar de algo que era moi caro a don Ramón, que era un gran experto, foi o pioneiro que é a paisaxe galega, non? El escribiu a Guía de Galicia, a Xeografía de Galicia, ninguén como el describiu o país, o territorio, ninguén tratou con tanto sentimento, con tanta intensidade o territorio galego, a paisaxe galega. Entonces, eu propúxenlle á región de poder facer algunhas colaboracións falando do territorio, dos espazos naturais máis valiosos da provincia de Ourense, centrados aquí, na provincia de Ourense. E parecelles ben de facer algún tipo de colaboración para explorar os territorios máis significados, o sea, os máis importantes, desde o punto de vista da natureza, da paisaxe, estéticos, atractivos. E entonces, pois, a idea é facer unha colaboración semanal, penso, que se sairá semanalmente, centrada nesos espazos máis significados, porque non é fácil elixir un territorio, pero, bueno, hai unha serie de territorios que xa están elixidos por lei, que son os espazos naturais protegidos da provincia de Ourense. Chámense, as distintas figuras, chámense Parque Natural, Monumento Natural, Paisaxe Protexida, os espazos da Rede Natura, lugares de interés comunitario, en fin, hai moitas modalidades, pero está todo recollido na lei, nas figuras estas de protección, e eu penso que sí que podemos centrarnos. E de feito, son en total, me parece que 16 espazos, o 18% da provincia, 132.000 hectáreas, é a superficie protegida que ten Ourense. E despois meterei algunha cousiña máis, o río Arnoia, por exemplo, a Serra do Suído, que estaban previstos nunha posible ampliación desta rede de espazos. Monumentos naturais, as árbores senlleiras, os árbores monumentais de Galicia. E, bueno, decir que por que fago eu isto? Bueno, porque eu tuve bastante que ver, eu xa agora xa son un funcionario xubilado, pero eu tuve bastante que ver con todo isto, non? Eu fun moitos anos o xefe de Servicio de Medio Ambiente de Ourense, e fun tamén director xeral de Conservación da Natureza da Xunta, e fun o promotor da Lei de Protección da Paisaxe de Galicia. Polo tanto, teño bastante que ver en todo isto. Precisamente unha das preguntas que lle ia facer era esa, o paralelismo que existe entre a figura de don Ramón e a súa, porque tamén os dous teñen por unha parte ese interese na paisaxe, na súa protección e na vinculación ca identidade de Galicia, pero ademais tamén son escritores. Claro, eso é verdade. Don Ramón, para min, é insuperable. Eu contactei ca galeguidade, eu comentaba o director deste periódico outro día, cando me marchei a estudiar a Madrid de rapaciño, con 18 anos, e me metí na Biblioteca Nacional a ler libros galegos de toda aquela xente. E entón me topei ali con Vicente Risco, con Florentino Cuevillas, con don Ramón, e eu con don Ramón flipei. Empecé a ler todos os libros dele, tiña o ensaio Sobor da Paisaxe Galega, de 1955, un ano antes de que nacera eu, publicou. E eu quedei alucinado, totalmente abrallado co sentimento, a carga emocional que lle metía don Ramón, porque está falando de xeografía, pero de unha maneira estrepitosa, algo. E despois, claro, se o escoitas falar, e temos a sorte de ter por aí algunha grabación del, como discurso que deu en Bos Aires, e xa con esa voz, bueno, o que dixo Castelao cando don Ramón foi convidado a Bos Aires, e se encontraron ali no peirao de Bos Aires, abrazou Castelao, que era delgadiño e pouca cosa, e abrazou e dixo que abrazar a don Ramón fora como abrazar a Galicia inteira. E é verdad, non? Aquel monumento de home, non? Entón, bueno, eu son un admirador tremendo da
obra de don Ramón. Si é verdade que teño escrito, eu tamén escribo algo de vez en cuando, publico algunhas cousas. Teño un libro sobre Ancares, que se chama Vivir en Ancares, que foi un libro que a verdade gustou moito, a xente que lle gusta así a natureza e tal. Despois teño un libro que é o Macizo Central Ourensán, todas as montañas de Manzaneda, Queixa, todo eso. Teño un libro que se chama Biografía de un río e dunha ribera, este foi en castelán como publicara a Confederación, de todo o río Arnolla, unha viaxe a pé que fixen por todo o río, e describo como é o río, a vida do río. E teño outro libro que me publicou a Deputación Provincial do Parque Natural de Xures, que foi o parque que eu promoví nos anos 90, ca Reserva da Biosfera. Por lo tanto, si teño escrito moitas cousas da paisaxe e dos valores naturais. E un pouco é o que quero agora describir, pero non son a descripción, me quero meter tamén na pele un pouco de don Ramón, aproveitando que é o ano oteriano. Claro que vou a falar dos valores naturais, vou a falar dos 3 parques, o Xurés, Invernadeiro e a Serra da Lastra de Rubiá, vou a falar de Penacorneira, monumento natural, o Val do Navé, a primeira paisaxe protexida de Galicia, todas estas zonas da Rede Natura, da Directiva Hábitats Europeas, e aí entraron os ecosistemas, a flora, a fauna, a vegetación, en fin, o por que foron declaradas, porque hai unha serie de valores naturais aí moi concretos e particulares. Por lo tanto, eu nomearei esos valores naturais, describirei de alguna maneira. Pero máis que eso, o que pretendo é esa emoción que decía don Ramón, de cando estamos vendo unha paisaxe, cual é a nosa percepción, que nos di esa paisaxe. E aí entra unha cousa, para min, fundamental e única no mundo que temos os galegos, é que hai moita xente que non sabe, pero que é espectacular, a ocupación humana do territorio. En moi poucas partes do mundo se dá unha situación como en Galicia, a maneira de tratar o territorio e de ocupar o territorio ao longo de séculos, de centos de anos. Temos máis de 30.000 núcleos de población en Galicia. A mesma cantidad de núcleos prácticamente que ten todo o resto do territorio español, cando só ocupamos o 5,8% do territorio. Só non chegamos nin ao 6% do territorio de Galicia respecto ao resto do territorio nacional. Pero temos 30.000 aldeas. É algo espectacular como nos adaptamos á terra, como fomos colocando as aldeiñas grandes e pequenas no fondo dos vales, no alto das montañas, a media ladeira, creando socalcos, terrazas, orientándonos, buscando o sol do mediodía. É algo espectacular. E iso é o que eu tamén quero trasladar, a miña emoción, cando ves como nos instalamos naquel bello complexo agrario que Abel Bouyer, un francés, escribiu dele a mediados de século e quedou asombrado da capacidade dos galegos para ocupar e dominar o territorio, pero de unha forma absolutamente respetuosa e sostible para que as xeracións seguintes puderan vivir nese mesmo sitio. E iso conleva toda a ciencia de os camiños, os carreiros, as congostas que comunicaban uns sitios cos outros, as levadas, as canles por onde viña a auga, os regos, as presas dos ríos, os muiños, toda esa vida que en un momento ademais crítico para todo isto que está desaparecendo. E entonces temos aí, algo falarei, dous grandísimos problemas. A perda desa identidade, o que nos deu. Eu creo que a morriña, a saudade propia nosa, dos galegos, e por a emigración, está moi unida a todo este sentimento do territorio. Estábamos moi metidos no territorio, pero inmensamente atados ao territorio. E conocíamos, como digo eu, cada penedo, cada valado, cada camiño, cada regueiro, e todos co seu nome. En Galicia é o único sitio de Europa onde se dá tamaña concentración de nomes de topónimos. Temos máis de 2 millóns de topónimos.
nomeamos todo, hasta as pedras. Isto tampouco pasa, polo menos en toda Europa occidental. É unha barbaridade que en un cachiño como o noso, como o Noroeste ou Finisterre, teñamos tal cantidad de nomes. E é porque o territorio está tan compartimentado, un territorio tan difícil, tan movido, para arriba, para baixo, para un lado, para outro, cheo de vales, de montañas, de serras, está absolutamente tronzado por los ríos, Galicia, por los 10.000 ríos de Conqueiro, ¿no? Bueno, é que eu se me poño a falar desto, podría estar falando moitísimo tempo. Total, que eso é o que eu quero transmitir. É dicir, aparte do que eu como enxeñeiro de montes e como home que dedicou a súa vida á protección da natureza, con maior ou menor éxito, porque isto ten moitos problemas, tamén o medio ambiente, evidentemente hai moitos problemas aí, quero trasladar ese sentimento, esa emoción que nos dá. Por qué? Porque debemos de mirar un poquinho máis polo territorio. Non se entende que estemos incinerando Galicia, que estemos... Eu traballei os últimos anos meus da miña vida profesional na Xunta foi en incendios, e eu pasei moitas noites guardias, vendo como ardía todo, ¿no? Sei bastante deso porque o sufrín, ¿no? Vendo como traballaban as brigadas, se deslomaban por aí polos montes de noite, xogándose a vida, ¿no? E é terrible que tanto sentimento temos, pero que este pasando isto, ¿no? Entonces tamén creo que hai que apelar un pouco a vontade e ao sentimento non só xa das institucións, sino do propio pueblo. Hai concellos que arden todos os anos, que se levan a palma. Eu podía describir hora de memoria un montón de parroquias que arden todos os anos. Por favor, paren xa. Hai sitios, eu onte viña de Vigo, a entrada desde Pontevedra en Ourense é pavorosa. Ver esos montes de melón e todo está arrasado, pero que está completamente erosionado, o sea, o territorio. Tú pasas a Cañiza, pasas o túnel, empezas a baixar a cara ao Ribeiro, e todas esas montañas están absolutamente destrozadas. Perdemos o chan, e iso sí que é gravísimo, iso é moi grave, iso é terrible. Aí xa non hai paisaxe, aí hai un deserto de pedras, nada máis. Pois moitísimas gracias por acompañarnos hoxe e agardaremos a poder profundizar en todos estes temas a través deses artigos de La Región. Pois moitas gracias a vos pola oferta e polo cariño que me dades, non? E moitas grazas a vostedes por estar con nos nun programa máis e vémonos no seguinte.